E agora vou subir a 11 de marzo, o 11, porque agora suspender, o sea, elas xa remataron o período de prácticas, as ampliadas, pero o período de prácticas efectivo que lle contaba para o máster xa o tiña rematado. Entonces, avisaron da universidade, o día 9, que era lunes, de que non fora o día seguinte, martes, xa vamos en prácticas, certo? Entón, empezou coas dúbidas. Entonces, Antonio e eu vamos para Cabanas, porque Antonio tiña charlas en Condestá por Viña Ferrol. Pois non nos deixou volver, hola, non nos deixou volver. Tuvamos que quedarnos ali, outras xa non máis. Moi boas. Hola. Hasta as narices que estaban na casa, temos por pantallitas e hasta as narices. Como outro pasei toda a mañá no roble, rodeada de gente, e dixo, non pasa nada por a reputación, que hai o mismo peligro. Ai, sí, peligroso mesmo. Había xente abaixo, verdad? Fixen unha foto, puxeron a lista. Eu vi as fotos e elas, Todo o mundo con máscara e tal, iso é verdad. Igual estábamos ali, pois estábamos. É que eu teño problemas para acabar por ordenador, entón... Está. Bueno, pues empezamos entonces. Bos días a todos e a todas que non os había visto. Aquí as compañeiras sí, a Xunta de Goberno, pero a prensa non. Así que benvidos e benvidas a esta roda de prensa que estamos a retransmitir en directo a través da canle de YouTube dos servicios audiovisuais da Diputación. E como vedes, hoxe retomamos a celebración das sesións ordinarias da Xunta de Goberno que foron suspendidas 15 de marzo pola crise sanitaria, que agora reanudamos e que, tendo en conta o plan de desescalada, pois retomamos esas reunións ordinarias presenciais da Xunta de Goberno. E que esperemos tamén que xa a final de mes podamos celebrar tamén presencial o pleno ordinario correspondente ao mes de xuño. E para nos dar conta do que tratamos na reunión de hoxe, nunha Xunta de Goberno na que aprobamos a adxudicación dun importante volume de obras nas estradas da Diputación, que se tedes o orden do día veredes que están nos puntos 4, 5, 6 e 7 da orde do día. A inversión realmente é importante, en total son case 743.000 euros, para traballos de melloras en vías e infraestructuras de 4 concellos da nosa provincia, que sería Monforte de Lemos, en Sober, en Guitiriz, en Castro de Rei. Con estes son 3 contratos para que afecten a 4 concellos de obra pública da Diputación. Favorecemos a dinamización do sector da construción e, polo tanto, se poñemos en marcha o sector da construción, tamén poñemos o tecido económico e, por tanto, o mantemento de emprego, de postos de traballo. E para nós, lógicamente, este é algo moi importante, sobre todo nestes momentos de crise provocada pola pandemia do coronavirus. Bueno, con estas actuacións seguimos avanzando nun dos principales obxectivos que temos como Goberno da Diputación, que é mellorar as infraestructuras viarias, que son necesarias para garantir a igualdade de oportunidades dos nosos veciños da provincia e para tratar, polo menos no que a nos toca, entre as nosas posibilidades, ir reequilibrando territorialmente a nosa provincia. Ben, unha destas obras é no Concello de Monforte. Aprobamos a adxudicación da obra de acondicionamento da estrada que dá acceso ao Pazo de Tor. Como todos sabedes, é un ben desta casa, un ben da Diputación, onde hai un museo dos máis demandados, por certo, da rede museística, e onde tamén temos unha finca que habrá que poñer en valor, pero tamén hai que poñer un bon acceso, e iso é o que non tiña ata agora, e agora vai no ter máis ou menos unha obra que afecta a 3,3 km na total de longitude, e que foi adxudicada en 477.830 euros. Como vedes, é un proxecto importante polo volume de investimento e tamén pola mellora da comunicación vial
para conectar o centro de Monforte, a cidade de Monforte, con a finca de Tor e co Pazo de Tor, para potenciar xustamente as visitas que pode haber ao museo e o resto da finca. O prazo de execución desta obra será de 6 meses e, por tanto, farase durante o verán, que é a mellor época para facer este tipo de actuacións. Tamén adxudicamos outra obra de rehabilitación de firme na estrada 5902 do Concello de Sober, que foi adxudicada a Visa por 61.347 euros para unir, mellorar a estrada que vai desde Canaval a Rosende a Arsemil. Tamén terá un prazo de execución de 6 meses e para arranxar o pavimento con unha mezcla bituminosa en quente e, por suposto, a señalización desa estrada. Outra das obras é no Concello de Guitiriz, onde adxudicamos 2 estradas. A construción é de Leonardo Miguélez por un importe de 64.000 euros. Unha delas está dentro do casco urbano de Guitiriz, que é conocido como a Rúa do Mercado. Xa foi moi popular en outros momentos por cando se fixo a mellora desa rúa, porque ten as lousas desa carretera, desa rúa que é travesía, que é Rúa e Calle á vez, pois as lousas que eran de granito están levantadas, entón se vai facer unha reposición desas lousas, non? E logo tamén hai outra parte que xa sendo do Concello de Guitiriz, pero en Parga, na zona de Parga, na estrada que vai da Pena Moscosa a Parga, donde xa prácticamente no que é o núcleo urbano de Parga, na entrada, na periferia, se fan como unhas beiras rúas para a seguridade dos veciños que viven ali. Hai varios nenos, ademais, cando van á escola teñen que ir polo Arcén, deste xeito van ir por unha beira rúa, un trozo de beira rúa, e van, como digo, as dúas cousas no mesmo proxecto, a Rúa do Mercado e as beiras rúas na entrada de Parga. Aproximadamente un treito de 200 metros de longo é o que ten esta beira rúa na periferia do núcleo urbano. Bueno, isto tamén tendrá 6 meses para poder realizar as obras, tanto na Rúa do Mercado como en Parga. E, por último, o cuarto proxecto que adxudicamos foi a pavimentación no entorno da granxa experimental de leite en Castro Riberas de Lea, na finca de Galloso Castro da Diputación, que, como sabedes, está construindo ali a granxa de leite, onde farán prácticas os universitarios de veterinaria e tamén da Escola Politécnica Superior, os enxeñeiros, agrónomos, e entre os hilos dos edificios administrativos e o que é o propio establo, hai, digamos, como un patio de ejercicio para a maquinaria que está de terra e que, por lo tanto, había que facerlle unha pavimentación de todo ese terreno. Que con este traballo esperamos xa dar por rematado as obras da granxa de leite e da súa contorna para que no vindeiro curso xa poda ser útil aos alumnos de veterinaria e aos alumnos de enxeneiros agrónomos da EPS do campus de Lugo, do campus Terra de Lugo, non? Bueno, por outra parte, tamén dentro da rede viaria fixemos uns modificados para mellorar unhas rúas, unhas estradas, mellor dito, que é, no primeiro caso, o Castro Verde, no Concello de Castro Verde, para mellorar a Rúa Provincial 1201, que é a estrada que une Souto de Torres co polígono industrial do Concello, e que, houve que facer un reformado que ten un custe, incrementouse o custe con este modificado en 33.000 euros, a maior do coste que tiña xa a obra en sí. Pero, houve que facer cuestións engadidas que non estaban previstas no proxecto e que, por tanto, ten este custe, este reformado, que, basicamente, consistiu en pasar de un marco prefabricado que había dun paso do río a unha ponte, no río Chamoso. Digamos que había un ponte vello, por decirlo de alguma maneira, ahora hai unha ponte nova, é o que nos costa ese reformado, os 33.000 euros, non?
Pero outra das melloras dos reformados é no Concello de Navia de Suarna, dentro da estrada 1901 que une a Navia ca Fonsagrada, e donde, bueno, pois, houve que facer aí uns reformados pois, por uns temas de expropiación ou de movimento de terras, etc., etc., e que é un reformado importante porque ascende a algo máis de 70.000 euros, e con isto xa esperemos que se poida rematar ao largo do verán esa mellora desa estrada entre Navia e a Fonsagrada, ou Fonsagrada e Navia, porque une os dous concellos da montaña luguesa. De feito, as obras están moi avanzadas xa, incluso no caso de Navia, no caso da Fonsagrada, se habían empezado polas dúas beiras, e había no medio un problema dunha expropiación dunha casa, e pois logo conseguiu máis movimento de terras, e foi realmente o que tuvo parado isto. Ben, isto por lo que respecta ás obras, logo tamén axudicamos a compra dunha furgoneta para o parque móvil, para mellorar a dotación das posibilidades de transporte dos traballadores do parque móvil, neste caso unha furgoneta de transporte por 25.894 euros. E logo dentro do plan único do ano 19 hai 5 concellos, creo recordar, que pediron ou ben poder utilizar remanentes de alguna obra ou ben pediron modificar alguna obra, cambiar unha obra por outra, ou ben pediron algunha prórroga. E eses foron os concellos de Viveiro, o concello de Ourol, o concello de Cospeito, o concello de Meira e, por último, o concello de Sober. Todos eles pois, con algunha modificación en cuanto á execución do plan único do ano pasado, do ano 2019, que en todo caso terán que ter rematadas estas actuacións o 15 de novembro, porque o plan único sempre se ten que rematar ou ben no ano que se inicia ou ben no ano seguinte. Se pode incorporar un ano nada máis. Bueno, en relación co Plan Ilumina, que sabedes que o Plan Ilumina foi pois unha axuda que a Diputación vai a prestar aos concellos que quixeron adherirse, que para mellorar a iluminación pública, e que vai ter fondos do IDAE, que do Instituto de Aforro Enerxético, que é do Ministerio de Industria, como sabedes, e con fondos da propia Diputación Provincial. Bueno, pois para poder acabar de levar a cabo este plan Ilumina, que xa está convocado ou que son a licitación, e, por tanto, as empresas fixeron as súas ofertas, pero faltaba facer o que era unha asistencia técnica para valorar as ofertas das empresas licitadoras nos 3 lotes, nos que se divide a provincia, non? Porque despois hai a oferta de sobres económicos, pero neste caso, dado que era unha valoración moi técnica que había que facer, o que se fixo é contratar unha asistencia técnica para que valore esos apartados técnicos deste plan Ilumina e a partir de aí poder adxudicar os lotes ás empresas que hayan solicitado. A financiación, o 80% é dos fondos FEDER, que veñen do IDAE, e o 20% son fondos da Diputación Provincial, e foi adxudicada esta contratación a Ceres Gestión Sectorial, que veredes despois na información que se vos pase máis completa. E logo hai un tema que para mí e para o conxunto da Diputación, para o Goberno, é importante, que é a adhesión, nos adherimos ao clúster audiovisual galego. Antes a Diputación estaba presente no clúster, pero a través da TIC, e cando a TIC se extinguiu, pois deixamos de pertenecer, lóxicamente. Entón, o que facemos agora é volver a adherirnos a ese clúster audiovisual galego. Por tanto, a Xunta do Goberno que fixo foi justamente eso, adherirnos, pagar a cota anual para ser membros dese clúster, e ademais decir que para mí, polo menos, a importancia que ten, terá máis, pero para min esa tena, é a aposta que temos dentro do Goberno da Diputación pro audiovisual galego. E tamén por dar a coñecer, mostrar esa aposta co apoio que facemos coas aportacións económicas, con ese apoio económico que lle damos ás produtoras que realizan as súas rodaxes na provincia de Lugo, desde series como a de
O sabor das margaridas ou a película de Oliver Laxe, en fin, hai máis exemplos, non? Pero apostamos por ese apoio ao audiovisual galego e ademais a provincia de Lugo está sendo, ou foi, este tempo, un escenario natural de rodaxe, onde se rodaron varias deses capítulos das series ou ben a película, ou outras películas incluso, e outras tamén en rodaxe, e que, por tanto, queremos potenciar ese lado cultural, ese aspecto cultural dentro da Diputación, e, por tanto, estar cos nosos creadores, non? E iso foi, así, a grosso modo, o que vimos hoxe na Xunta de Goberno, e que, se alguna cousa me quedou, estou convencido que os servicios de prensa da Casa faramos chegar toda a información que necesitedes. Alguna pregunta? Sí, eu quería preguntar, pues xa que falas do audiovisual, falaba antes dese plan Ilumina, e neste tempo de pandemia se fixo moi visible a falta de internet en moitos puntos da provincia, zonas negras. Non sei se a Deputación, como organismo provincial, pode facer algo para mellorar este tema, que se lle quere importantísimo. Sí, por suposto que é un tema importante, non? Ese vacío digital que a veces hai en algúns territorios da provincia, non? Pero, bueno, iso non é unha competencia das diputacións, nós podemos colaborar, e aí, nese caso, que ten as competencias é a Consellería de Industria. Así que debería ser a Consellería de Industria que levar a cabo esa cobertura na totalidade do territorio galego, para que todos os galegos teñan as mesmas condicións de acceso á información e de poder traballar digitalmente nas súas empresas, nos seus negocios. En fin, desde logo nós estamos abertos sempre a colaborar, pero realmente a competencia, como digo, ten a Consellería de Industria. Eu supoño que diante hoxe non hai moito máis que contar, pero, bueno, se tu alguna comunicación, alguna novidade respecto do tema da escola. Bueno, pues, efectivamente, de onte hoxe non houve moito tempo a ninguna novedade. Eu reiterar o noso rechazo como Goberno da Diputación á decisión tomada pola empresa. Me parece que desde fai tempo xa a empresa estaba tendo comportamentos pouco axeitados para unha empresa que aposta claramente polo futuro, pola viabilidade desa planta ubicada en San Ciprián, posto que, entre outras moitas cousas, non facía mantenimentos axeitados que había que facer, a pesar de recibir moitos millóns de axudas públicas, non cumplía cos obxectivos que debía levar consigo esas axudas públicas, e, desde logo, para mí unha sospeita moi grande foi cando pude contemplar con meus ollos, porque eu fui a Alcoa, a pesar de que o portavoz do Partido Popular decía que fora Alcoa, eu xa fun, volverei a veces que faga falta, conozco aquelo, pero había barcos cargados no porto, e en vez de descargarse ali, como se fixo sempre, os tiñan atracados, pero logo os levaban a Ferrol a descargar ese material e o traían en camións hasta a planta de Alcoa. Bueno, eso alguén o teria que explicar. Como é posible que, tendo un porto ali a 500 metros, desvíes o barco a Ferrol e despois ter que traer de Ferrol a San Ciprián camións cargados con ese material que o te salió lá? Que isto realmente, eu creo que obedece non a que a planta non sea rentable, non, posiblemente teñan razón no aspecto de que hai que conseguir unha enerxía máis barata, sin duda. Eu tamén estou convencido de que hai que conseguir unha enerxía máis barata. E para iso se está facendo o regulamento electrointensivo, que se é posible consensualo con todas as partes, pois moito mellor. E senón, pois o goberno terá que sacalo, non? Eu recordo cando o señor Soria visitou a planta de Alcoa fai uns anos, o ministro Soria xa se comprometeu daquela a telo. Isto pasaron 7 anos. E agora parece que todas as culpas son do último ano, non? Bueno, pois eso se arrastra de atrás, e logo voto de menos a implicación da Xunta de Galicia. A diferencia que hai entre o goberno de Euskadi e o goberno galego a hora de implementar medidas que favorezcan a industria estratégica, como este caso para a provincia de Lugo, Alcoa, pois é que hai un vacío absoluto.
E eu, claro, diría ao señor Feijóo que está ben facerse fotos, pero as fotos valeiras de contido, que non aportan nada, que non ponen nada sobre da mesa, non sirven. O que sirven é facer propostas, é facer apostas de futuro. Está moi ben axudarlle a Citroën, darlle 5 millóns de euros, os que sean, ou 10 a Citroën, pero ao mellor, deso que lle sobra no IGAPE, que non gasta, pois ao mellor tamén lle podía haber axudado a empresa e non estaríamos ahora mismo neste problema. Iso que lle podo decir a día de hoxe. Eu falei co Ministerio no día de onte, eles van de logo a traballar todo o posible para revertir ou minimizar os efectos desta situación, pero estamos, como moitas veces se dice, unha economía libre de mercado ten estes problemas, non? E cando algúns decimos que ao mellor hai que ter participación pública en sectores económicos estratégicos, se dice que se quere intervenir na economía. Bueno, pois, ou unha cousa ou a outra. Unha cousa ou outra. Non sei se alguna cousa máis. Eu quería aproveitar, xa que por parte do presidente xa deu conta do acordado, que xa que o presidente xa deu conta dos acordos tomados na primeira xunta de goberno celebrada despois de tantos meses, co cal estamos tamén pois contentas de poder empezar outra vez o funcionamento normal desta institución. Aproveitar para facer pois unhas declaracións, a trasladar a nosa preocupación tamén pola situación de Alcoa, que ademais é unha industria tan importante no tecido industrial dunha comarca que agora pois non se sabe que vai pasar con todas esas persoas que se van quedar sin posto de traballo. E, nos entendemos que realmente non hai un interés político en salvar Alcoa, porque nos últimos tempos vimos xa un proceso de desmantelamento, nos últimos tempos xa falo de anos, dos sistemas, un desmantelamento dos sistemas productivos do noso país, como foi o sector agrogandeiro, despois pesqueiro, e agora unha industria que non é cousa de 2 días, leva moito tempo agonizando. E, nos sempre apostamos por unha solución, unha medida que pode solucionar e que, de feito, está ocorrendo en gobernos europeos, que é a intervención pública desas empresas, ademais, que tantas inversións públicas acolleron. Cartos, diñeiro de toda a veciñanza, de todas as persoas que pagaban os seus impostos, e tamén destacar que realmente notamos unha falta de control sobre esas industrias que reciben fondos públicos e que moitas veces se sanean e despois ocorre como neste caso, que a empresa decide pechar porque non ten uns rendimentos económicos suficientes. Temos que pensar no que aconteceu hai anos, cando se privatizou empresas públicas que daban beneficio, e que unha vez que saneadas polos fondos públicos se venderon a entidades privadas, que agora vemos o que está acontecendo con iso. Tamén isto demostra unha vez máis algo que se leva, nós polo menos levámoslo defendendo moitísimo tempo, que é a necesidade dunha tarifa eléctrica galega, porque ninguén entende que, sendo un país excedente na produción de enerxía, se permita a eliminación de máis de 800 postos de traballo, tantos directos como indirectos, nunha comarca que a verdade que era o modelo, onde se mantiña a poboación, onde había vida, onde, xa que o resto das distintas comarcas, sobre todo as do interior, que están desaparecendo, que está despoboado, se vía que a comarca da Mariña era unha comarca onde había futuro para que as persoas dalín tuveran que emigrar en busca de traballo. Polo tanto, non entendemos e creemos que os gobernos teñen que facer unha aposta valiente por, se é necesario, intervir públicamente esas empresas, porque é a única maneira de recuperar esa inversión que se leva feito de fondos públicos nos últimos tempos. Moi ben. Pois rematamos, non? Rematamos.